Esta mañá foi xulgado na Audiencia Provincial de Pontevedra un home arousán acusado de tenza ilícita de explosivos. O implicado, atención, foi sorprendido pola Garda Civil con algo máis de 3 kilos de pólvora negra que el mesmo elaborara mentres realizaba labores de desmonte nun terreo situado no concello de Meis. Os feitos polo que este home arousán foi xulgado esta mañá en Pontevedra remontanse a xaneiro de 2024, cando un coñecido o contratou para levantar un muro de pedra nunha parcela que estaba a ser acondicionada para plantar un viñedo. Ao realizar o traballo, o implicado atopouse cunha rocha de grandes dimensións na que introduciu 150 gramos de pólvora elaborada por el mesmo para poder cortala. Foi entón cando se viu sorprendido pola Garda Civil, que lle incautou unha garrafa con máis de 3 kilos da substancia tras comprobar que non contaba cos permisos de tenza e uso pertinentes. Durante a súa declaración, o acusado recoñeceu e amosou arrepentimento polos feitos. Eu non me dedico a estes trabajos, porque para estes trabajos necesito unha licencia que yo antiguamente tenía, mis empresas privadas, o sea, mis empresas que yo trabajaba, tenían mis licencias. Yo para que no tenía ninguna licencia, porque yo non me dedico a esto. Yo vi necesario, pues, con fin de que valiera menos y con fin de acabar pronto, con el riesgo que yo prácticamente corrí, que es innecesario, que estoy muy arrepentido, y lo vuelvo a repetir. Inicialmente a Fiscalía solicitaba para él 5 anos de cadea por un delito de posesión ilícita de explosivos. Con todo, tras a vista desta mañá, consideráronse os atenuantes de confesión e de reparación de danos, pois tras recibir a chamada de atención das autoridades, o acusado retirou de xeito seguro a pólvora para evitar danos accidentais. En consecuencia, a pena proposta pasou a ser de 2 anos de prisión. Incluindo a atenuante de confesión e despois polas tarefas de para as tarefas de limpeza da roca na que estaba posta a pólvora para evitar un risco maior no futuro, co cal eso foi tamén tido en conta polo fiscal para apreciar tamén un atenuante de reparación do dano, un atenuante analóxica de reparación do dano, e con iso solicitar unha rebaixa na pena en 2 grados e en vez de 5 anos pedir 2 de prisión. O xuízo quedou visto para a sentenza na sección cuarta da Audiencia Provincial de Pontevedra.